No seu percorrido por distintas instalacións relacionadas coa acuicultura, os membros da Comisión de Pesca do Senado, capitaneados pola Conselleira do Mar, recalaron en Muros nas instalacións de Galicia Marín Acuicultura. Trátase da única empresa especializada en cultivo de orella de mar de toda Galicia, un molusco en auxe con enorme acollida en mercados internacionais como Xapón, China ou Estados Unidos. Es una experiencia pionera en Europa y donde realmente estamos intentando mostrar al mundo que en la acuicultura en Galicia somos un referente y que realmente nos gusta poder estar permanentemente incorporando nuevos productos y nuevas técnicas de cultivo. É unha mostra máis da importancia da acuicultura para a economía galega, con cifras que falan por si soas. Non podemos esquecer que dende o ano 2009 o que ten que ver ca acuicultura ten incrementado un 20% en produción e un 15% en valor, que ten incrementado a súa innovación tecnolóxica e que hoxe vamos a visitar unha das empresas punteiras en toda Europa a hora de produción acuícola. Está traballando cunha nova especie, unha especie pola que se aposta dende o minuto 1 facendo non só o seu engorde, senón a produción da propia semilla de unha especie de alto valor e tamén, aparte de ser unha empresa que se caracteriza por esa innovación tecnolóxica, é unha empresa que está apostando por a internacionalización dos seus produtos. Os seus destinos fundamentales están moito máis lonxe das nosas fronteiras, como pode ser China ou Xapón. Convidados por Anfaco, os senadores tiveron ocasión de coñecer durante estes días outras instalacións relevantes na produción acuícola, como a planta de cría de rodaballo de Stolt Sea Farm ou as conserveiras do grupo Atunlo. Ali recolleron as impresións e inquedanzas trasladadas polo sector, referidas principalmente aos acordos comerciais con terceiros países. A intención da Comisión de Pesca é levar próximamente ao Senado estas demandas para a aprobación dunha declaración institucional instando non só ao Goberno Central, senón tamén á Comisión Europea a ter en conta as inquedanzas do sector.